Isto é o que ti ves e bebes. Quero ensinarche o que nós vivimos. Es su voz la de Ariadna Fernández, una joven veterinaria de tradición y vocación ganadera que un día decidió coger una cámara y contar en este vídeo lo que hay detrás de un vaso de leche. Son cousas que temos na vida diaria e creo que hai moi poucas veces que pensemos e isto que hai detrás? Entón, bueno, pues tamén era para eso, para que souberan que seguimos exactamente igual que fai un ano. No lo esperaba, pero en solo un mes 12.000 personas han visto el vídeo que les acerca a un sector que sigue sufriendo, ahora callado, tratando de sobrevivir. En cada vaso de leite hai 365 razóns para que ese leite sexa galego. Hai 365 días de traballo pola mañá e pola noite. Hai animales que enferman. Hai erva para meter, comida para dar, becerras para criar para que logo sean vacas. Entón, hai, a parte de animales, moita xente, e moitos días, moitas horas. Gustaríanos entrar na túa casa, estar no teu café de almorzo, no yogur de postre. Pensar un pouco, eu compro un litro de leite no supermercado a tantos céntimos, a esta persoa ese litro de leite dalle para vivir dignamente. De eso dependen miles de familias y empleos y un sector que necesita incorporar a jóvenes pero con futuro. Agora que hai xuventude, hai vocación e hai ganas que non se cree un sector forte a partir deso, é unha pena. Para min é unha pena. E que non o fagan quen poden, pois a min pareceme unha pena. Todo o mundo que beba un vaso de leite está involucrado directamente, o sea que eu o que espero é que, aparte de velo xente de a pé, o vexa xente que sí poida influir no que nos está pasando, polo menos poida influir máis que a nós. Bebendo o noso leite farás que o noso campo siga vivo e que unha parte moi importante de Galicia continúe erguéndose con ilusión.